Bos días. En ese empeño absurdo que ás veces venme a cabeza de ensiñar un pouco como funcionan as cousas ou como intentar explicar por que ás veces lemos unhas cousas nos xornais e os políticos din outras, por como mostrar a engranaxe que hai por detrás do que vemos nos medios de comunicación, xa digo, en ese empeño absurdo, porque ás veces é moi complicado. Hoxe quero falar da relación dos políticos cos medios de comunicación e como saen a veces á luz certas novas, non? Desde fai máis de 30 anos que me dedico a isto, collín unha costume que casi me sai xa de forma natural e que consiste en darlle un marxen un pouquiño maior aos que gobernan. Cando me chegan novas dun equipo de goberno, sexa do color que sexa, ou dun concelleiro, ou dun alcalde, ou que sexa, bueno, doulle un pouquiño máis de marxen, ou doulle un pouquiño máis, intento que teña máis presenza, ou poda tela, polo menos, digamos, que lle dou esa marxen. E por qué? Bueno, pois porque eles, os equipos de goberno, sexan do color que sexan, son os que fan as cousas. Son os que realmente teñen que tomar decisións, os que se pelean cos funcionarios, os que se pelean coas empresas que teñen as concesións, os que teñen que darlle explicacións ao veciño, porque claro, se paran pola rúa ou teñen unha reunión, se supónse que eles están no punto no que poden arranxar as cousas, no que poden tomar decisións que cambien as cousas. Se lle preguntan por que unha estrada, unha rúa leva sin asfaltar, non sei, 6 meses cando ten uns baches enormes, bueno, o que está ali non pode dicir, bueno, é que este goberno é moi malo e non sabe facer as cousas, non? Se ti estás dentro, ti saberás, terásme algo que decir. Por eso doulles sempre un marxe, porque o mellor ni siquiera non é que non queiran facelo, non é que non o estén intentando, sino que internamente moitas veces, e canto máis grande o concello, máis é así, moitas veces sacar algo que parece moi doado é moi complexo. Que pasa coa oposición? Estar na oposición é bastante máis doado, que eles o negarán, que eles dirán que teñen que traballar moito, que a súa labor de fiscalización, de vixiancia, que non lle poñen fácil, que os gobernos son escurantistas. É evidente que non van a chegar ao mellor a toda a información, que ao mellor a información lle chega tarde, que dependendo do equipo de goberno incluso moita información non lles chegue, eso pasa tamén, é verdade, pero tamén é verdade que desde a oposición non o imos negar, pois é moito máis fácil armar, construir un discurso, non? Se nós estivéramos aí o faríamos moito mellor por isto, cando nós estivemos as cousas iban moito mellor e poñer o exemplo que conveña, non o que non conveña, evidentemente, ou dicir, bueno, a mitad das cousas que están facendo estaban encamiñadas. Non sei, pero había que rematalas tamén, non? É dicir, cada cousa ten o seu valor. Ti podes empezar con un contrato para a concesión de calqueira cousa, como pode ser o transporte en Santiago ou calquera outro, pero xa hai que rematalo, e ás veces rematalo é o máis complicado, É dicir, isto sin salvar a ningún dos dous, sin decir que uns o fan mal ou outros o fan ben, sino simplemente poñendo en riba da mesa as diferencias entre estar na oposición e estar no goberno. Creo eu que isto é algo que temos que ter todos na cabeza, non só os xornalistas. É dicir, non só cando vas a facer unha noticia tens que ter isto na cabeza, sino que cando vas a votar ou cando vas a emitir unha opinión sobre o goberno da tua cidade, pues deberías de ter na cabeza a diferencia, que desde a oposición sempre é un pouquiño máis doado argumentar, construir unha opinión, dicir como se fan as cousas, porque ao final a decisión non a vas a tomar ti, non vas a ser ti. Terás que, digamos, mollarte ou buscar unha posición unha vez ao mes cando chegue o pleno e haxa que votar algunha cousa se hai un goberno en minoría. Se hai un goberno en maioría, ni siquiera eso. É dicir, vas ali e podes votar en contra ou podes votar o que casi o que che dé a gana porque sabes que vai a sair adiante, xogas coas cartas marcadas, digamos, non? E que pasa cos medios de comunicación? Bueno, pois os medios de comunicación deberíamos de ter isto en conta cando facemos as noticias, non? O que sucede que moitas veces, desde fai máis dunha década, os medios de comunicación, non os locais, os regionais, os nacionais, os internacionais, buscan titulares. Aquí o importante é un titular que impacte,
un titular que leve clics ás webs, sobre todo. Hai webs de xornais nas que vemos que as novas non mudan, é dicir, das 5, 6, 7 novas que ti ves cando entras en algún portal, só mudan, pois, o mellor 3. Hai novas que, como están xerando clics, pois están aí 3, 4, 5 días, aínda que non sexa realmente unha nova que teña unha importancia fundamental para a cidade ou que realmente sexa algo novidoso, non? E cando hai algo novidoso realmente, enseguida hai unha cancela polo medio e non podes pasar se non te suscribes. É lícito completamente, eso non é unha crítica, parece, creo que está ben, bueno, é un xeito de gañar diñeiro para pagar os empregados, a min eso non me parece mal. O que si digo é que deberían de ter unha visión máis xornalística do que vai na portada das webs e no que vai nas portadas dos xornais. Quero dicir, non pode decidir o número de clics o que se fai, porque despois atopámonos con que un titular dun político que está na oposición e que di vou gañar as eleccións dentro de 2 anos e vai cambiar todo, ou vai a ser a maioría máis grande que vivíramos na cidade, ou menos mal que dentro de 2 anos isto xa acaba porque é todo un desastre. Eso é levado a un titular, eso é levado a unha portada, pero que eso non é nada. É dicir, un futurible non é unha nova. Dicir que vas a facer, dicir que non é unha nova. Está ben que o publiques, pero non pode ser a portada. A portada ten que ser algo consistente, que se poda, aínda que sexa aburrido. É dicir, se se vai a construir unha estrada, bueno, pues a xente que pasa por esa estrada importalle, é algo consistente que podes tocar. E máis, se ti dis nun titular que en 3 meses ten que estar rematada, bueno, pues estás deixando algo de cara ao futuro para dentro de 3 meses ver se é certo ou non é certo. Entonces, os medios teñen, por desgracia, a costume de buscar titulares impactantes, aínda que detrás de eso non haxa absolutamente nada, sexa simplemente un decorado. E despois hai outro problema, que é o dos novos xornalistas. É dicir, as plantillas foron precarizándose en estes últimos 10 anos, 15, precarizándose moito. Hoxe traballan moitos rapaces novos, o cal non é malo, teñen que traballar, lóxicamente, saen da facultade ou levan moi pouco tempo. O problema é que non teñen memoria, e non é culpa deles, non estaban ali, e non é culpa deles porque casi nunca teñen tempo para dedicarche a un artigo o suficiente para investigar e ver que pasa. Nos vindeiros meses, por exemplo, por poñer un exemplo a rematar, nos vindeiros meses en Santiago vaise falar do contrato da auga. Vaise falar do contrato da auga e de que modelo, non? Si se municipaliza, si se fai unha empresa mixta ou si realmente faise unha concesión, como se fixo toda a vida, a unha empresa privada. É un debate interesante. O que pasa é que casi ninguén lembra xa que certos alcaldes tiveron un soño nunha época. O primeiro que dou o paso foi Teo, que municipalizou a auga. Pero detrás desa municipalización de auga había unha serie de pasos a seguir. Non lembro se era Santiago Ames, pero cando Martiño chegou á alcaldía de Compostela, Martiño Noriega, antes alcalde de Teo, despois foi alcalde de Compostela, aínda que moita xente non o lembre, pois a idea era, cando chegara o momento, municipalizar a auga. E que en Ames sucedera exactamente o mesmo, xa se tivera un goberno de coalición ou a poder ser, evidentemente, dende o punto de vista deles gobernar con maioría absoluta en Ames, bueno, pues a intención era exactamente a mesma, é dicir, municipalizar a auga. E cal era a finalidade deste soño de 3 concellos? Bueno,
pois compartir os gastos, que ten todo o sentido. Non era unha cuestión ideolóxica, era unha cuestión de practicidade. Municipalizar un servicio como da auga é moi costoso, porque non só se trata de xestionar a distribución da auga, sino, sobre todo, a reparar as averías, os análises químicas que hai que facer para que todo este perfecto. Todo eso ten un coste, tes que ter unha maquinaria, tes que ter os empregados, e non é o mismo que eso o teña un concello solo, como pode pasar agora en Teo, que o teñan 3 concellos, digamos, compartido. É moito máis eficiente e realmente si podería funcionar e funcionar bastante ben. Evidentemente pasaron as eleccións, a xente votou libremente e ese soño foi morrendo. Outro día nunha rolda de prensa preguntábanlle a primeira tenente alcalde de Santiago, a María Rozas, por ese tema, non? Por que modelo de auga, de contrato de auga vais a facer? Dicía que había que esperar o informe que se estaba elaborando. Xa ninguén lle preguntou por aquel soño que nun momento dado tívose de 3 concellos con auga municipalizada, que despois de todo ten sentido porque a auga é de todos, sería un ben público, igual que temos a sanidade ou a educación, pois estaría ben que fora xestionado desde o público a auga, por 3 concellos compartindo gastos. Era unha idea polo menos cando menos interesante. Pois todo eso morreu, e moitos dos xornalistas que hoxe están facendo información xa non o lembran. É unha historia a ter en conta, porque é un modelo, podería non funcionar, pero é un modelo, e o problema é que probablemente cando falemos da auga de eso non se fale. Que poda ser unha oportunidade perdida ou que se libraron eses concellos dun problema, nunca o saberemos, polo menos a medio prazo nunca o saberemos. En todo caso, o debedes de pensar vos si era unha oportunidade ou si era un problema.